Bueno, pois Moncho, non sei por que che sorprendiu que te quixera entrevistar ou que quixera conversar contigo. Pois sorprendíme porque non creo que as miñas aventuras que lle interesen a moita xente, pero bueno, se a alguén lle interesa, pois a min é un encantado, pero sorprendíme por eso, non é por outra cousa. Claro que ti realmente sí que formas parte da miña memoria auditiva, visual, que está moi ligada a unha época pois moi boa, moi feliz, que era aquela época do Superdepor, onde eu era gran aficionado ao deportivo e á radio tamén. Entón, claro, a túa voz está como moi presente nesas lembranzas e non sei se ti, cando empezaches a dedicarte ao xornalismo, realmente eras consciente de que podías ter ese impacto na xente. A ver, eu dediquei ao xornalismo de rebote, ou por descarte, por decir de alguma maneira. A ver, eu son licenciado en filosofía en psicoloxía. O da psicoloxía, bueno, fixen a carreira e xusto cando acabei a carreira deime conta de que non me podía dedicar a iso porque non podía estar toda a miña vida pendiente dos problemas de outros e facelo mal, porque se estuviera pendiente e pudera facer ben, sí, pero sabía que non. Entonces, xa desde o principio decidín que non. A filosofía, sí, a filosofía gustábame, tuve unha academia, despois de acabar a carreira no ano 78, despois de acabar, primeiro fixen filosofía, despois fixen psicoloxía. Bueno, pois no ano 78 sí que tiña decidido tirar polo mundo da enseñanza e montei unha academia con outro colega, montamos unha academia na Coruña, a final de Juan Flórez. E ali daba clase de filosofía, de lengua e de recuperación, de clases de recuperación. Non me disgustaba o asunto, pero incluso cheguei a presentarme a oposicións para profesor de filosofía nun instituto e suspendín, entón fomos a Madrid e suspendín. Bueno, empecé porque alguén me dixo de facer cousas culturales, empecé a colaborar con Radio Juventud facendo cousas culturales, o sea, cousas de antropoloxía, de socioloxía, ese tipo de cousas, non? A verdade é que me gustaba, pero cando levaba ali pouco tempo, uns meses, o que estaba en deportes, dixo que marchaba. Entón, dixerme, oye, ti queres quedar, era o ano 79, queres facer deportes? Por suposto, no ano 79, os deportes na Coruña non tiñan nada que ver co que é agora, pero nada que ver co que é agora. E dixenlle que sí, empecé a facer deportes. Por que non tiñan nada que ver? Nada que ver. En que sentido? En todos. O sea, nin o fútbol era parecido, non tiña nada que ver. O Deportivo ascendiu no ano 91, bueno, pois desde o 79 hasta o 88, bueno, 88 máis ou menos, hasta despois do penal de Vicente, ir a Riazor era, basicamente non ibas casi ao fútbol, ibas a insultar a alguén, o sea, porque a xente estaba tan cabreada. Era o que lle chamaban a longa noite de pedra, esa famosa, non? Esa, bueno, pois esa. Incluso Arsenio decía que el ben se acordaba desa época que foi a época en que estuvo Arsenio, porque aí pasaron un montón de entrenadores, de Eusebio Ríos, pasaron un montón deles, non? Eusebio Ríos, que era o pai de Roberto Ríos, o que foi central do Vasco, non? Sí. Bueno, pasaron un montón de entrenadores. E a verdade que non ten nada que ver ir a Riazor daquela co que foi despois. Incluso houve épocas, por exemplo, eu a época que pillei, a mellor época que pillei non foi a do fútbol, porque o fútbol era estar en permanente conflito, era conflito permanente, de discutir con todo o mundo, cos xogadores, con non sei que, as directivas, un lío. Pero a época do Liceo, que foi antes que a do Deportivo, sí que aí empezamos a ver o que era a parte bonita do deporte. É dicir, porque o Liceo ganaba todo. Era como, non sei, como Barça de Guardiola, pero no hockey, que era arrasar, sí, aquelo era os domingos pola mañán, aquelo era algo, enchías o Palacio dos Deportes de Riazor, que ao final sabíamos todos moito de hockey, pero ao principio nadie sabía, o sea, sabías que había que meter a bola ali naquele sitio, pero nin norma ni nada, pero gustábanos porque ganabas, entonces pues íbamos, non? Entonces eu aí empecé a vivir a parte bonita do deporte, aí e co Ar de Ferrol, porque eu fun a moitos, o sea, donde empecé foi en realidad co Ar, en Ferrol, os partidos de baloncesto,
E aí sí que disfrutaba co que era tal. Despois aquí, bueno, o que dis ti, despois, de disfrutar co Super D por eso, sí, é certo, pero non contábamos con eso. Na miña vida, pensei eu, o sea, a suerte que tuve foi enorme de cadrar nunha época histórica concreta, e que esa época me beneficiou enormemente a min, a máis os que estábamos naquele momento na profesión. Por suposto que eso non é ningún mérito noso. Mérito deles, claro. Mérito de que nos pillou. Si é certo que hai unha cousa que a min preocupábame moito, moitísimo, que era que o Deportivo estaba crecendo tanto e a demanda de información era tan grande cando ascendiu, despois no Super D, por eso, que o reto era estar ao nivel, sabes? O sea, o Depor é tan grande, a prensa da Coruña tamén temos que estar a ese nivel, non? E a verdade que estuvo, na prensa da Coruña había xente dun nivel altísimo, que agora siguen traballando, podías dar un montón de nombres, pero digoche, o sea, pois Germán Barro, que é un grandísimo narrador, ou, por exemplo, Xosé Hermida, ou Juan Barro, ou Arturo Lezcano, ou Alfonso Hermida, e que hai un montón de xente moi boa. Este é o rapaz de Corcubión, como se chama? O que estaba... Pero non está. No, pero eso non estaban, estuveron... Despois xa posteriori... Sí, estuveron na Liga de Campeóns e tal, Marco Antonio Sande xa non chegaste a coincidir con ele. Sí, pero estou falando da época do principio, porque o Super Depor foi no ano 92, 93, e Marco Antonio debiu chegar máis tarde, eu creo que chegou xa despois, cando o Deportivo empezou a... eu creo máis cerca do 2000 debiu ser. Champions, Liga, Centenariazo e demais. O sea, foi máis cerca do 2000. Pero os do principio, que era cando había que demostrar, cando a xente estaba pendiente da información, pero tamén de como se contaba, ¿no? Que eso era o importante, ¿no? E aí creo que a prensa da Coruña que estuvo ao nivel. Estuvo ao nivel, e a prensa da Coruña estuvo, foi tamén super, ¿no? Tal. Pero xa te digo, a verdade é que o mérito que, en principio, o mérito que tiña eu veu dado pola situación histórica e polo momento histórico, non? Eso foi un pouco a historia, non? Falas desa xente daquela época que estuvestes todos á altura e que ao mellor empezastes así casi como un traballo de orfebre, con poucos medios ao mellor e con tal, e eu non podo evitar lembrarme de Manolo Castelo, que tamén foi un home que tivo un sello moi particular, unha maneira moi particular de contar o fútbol, moi pasional, moi visceral, pero que, dende logo, que eu creo que se fixo un oco e un estilo moi característico. Por suposto, sabe, aparte, a ver, o que tiña bo, que despois igual falamos un pouco máis deso, non? É dicir, que o que tiña bo é que había bons profesionales, pero había boas persoas, sabes? O sea, os amigos son desa época, son Juan Barro, que é como o meu irmán, Alfonso Hermida, que é como o meu fillo, Arturo Lezcano, que é como o meu fillo, sabes? O sea, non é só que nos viramos os días de partido, ou non, era unha relación especial, cousa que non era tanto antes. Antes, por iso te decía que o periodismo cambiou todo. Houve momentos en que no ano 79, 80, 82, 83, 84, tiña a sensación de que en vez de facer deportes que facíamos ecos de sociedade ou algo polo estilo, non? Porque a xente, primeiro que non había profesionales exclusivos da información deportiva. A xente traballaba na radio, a máis no Banco Pastor, outro era ATS, outro era non sei que, outro era non sei canto. Entón, dedicarse profesionalmente en exclusiva a isto, poucos. Era como que a xente que non o tomaba mellor tampouco tan en serio, pode ser? Tomábalo en serio porque lle beneficiaba moito para outras profesións. Entón, era unha cuestión de prestixio, eu son isto e beneficiame moito traballar na radio ou traballar na tal, había outro que era examinador de tráfico, que era o que... Entonces, que era moi boa xente, o sea, non estou falando da calidad personal da xente, era outro momento e outra forma de ver as cousas. Eso agora sería impensable, o sea, menos na Coruña, é dicir, sería impensable, pero naquel momento sí, había moita xente que tiña a profesión de periodista como
como algo diferente, creo o que tiña que ser, o que debía ser. É por iso que isto cambiou unha barbaridade desde o ano 79 hasta ahora, es que non ten nada que ver, o do periodismo, non ten nada que ver. Claro, pero ti viviches esa transición de profesionalizarse o xornalismo deportivo aquí na Coruña, e supoño que tamén como espectador en outros medios. Pero eu, por exemplo, eu penso que agora estamos como xa un paso máis alá, ainda que é como que se convertiu todo como nun sálvame, non? Parece que se polariza todo, que se busque a polémica en vez de informar, non? Como observas ti eso agora? A ver, eu naquel momento, no que houve un cambio tan grande, nos objetivos do Deportivo, do Liceo, tamén temos que aprender a facer información deportiva, porque temos que aprender. É dicir, temos que aprender que non porque alguén che diga unha cousa xa tes que publicar, o sea, non que diste, bueno, coño, eso parece lógico que o souberas, pois igual non sabíamos, o sea, houve que aprender a confirmar noticias, a non sei que contrastar fontes, non? Efectivamente, o sea, todo eso houve que aprenderlo, non? Bueno, decía García que o rumor é antesala da noticia, pero pero que pasa, sí, pero hai que saber peneirar. Hai que, sabes, entonces hai que ter paciencia e tal, non? O sea, e sobre todo antes que non había redes sociales, agora xa outro mundo, non? Nin móviles. É dicir, no ano 90 non había móviles, e por suposto que as redes sociales non había. Era outra historia, outra forma de ver o todo. E o que diste cambiou todo tanto que agora o que se botan son contas de balances, e de balances económicos, de saber que o que renta ou que non renta, que é o máis negocio ou menos negocio. A ver, o periodismo convertiuse non nunha empresa de contar noticias, nin de que as noticias sean certos, senón de que é o que máis me renta e como podo facer máis cartos. Podemos cabrear, pero os mundos van cara aí, non? E tamén é certo que o fútbol agora non é un deporte, agora é un espectáculo. Entonces, si é certo que ti non estás contando, o sea, ti estás contando un espectáculo, entonces a xente que é dona dese espectáculo quere participar ou quere prohibir que te digas o que non lle interesa, ou quere participar do teu negocio. E a min, que é unha discusión para moito máis profunda, a mí non me parece mal, entendendo que agora non se fai información deportiva. Agora faise outra cousa, que é informar do espectáculo do Madrid, o espectáculo do Barcelona, o espectáculo da Liga 1, 2, 3. Pero eso non é deporte. O deporte é outra cousa, é diferente, non? Entón, igual temos que axustarnos todos. Eu creo que vai chegar o momento, agora xa está sendo, o sea, ti cando compras os dereitos da Liga 1, 2, 3, non podes preguntar despois dun partido as cousas que interesan aos aficionados, tens que preguntar o que interesa aos clubs. Iso xa está sucedendo ahora, por lei, o sea, por contrato, por lei non, por contrato, non se pode facer preguntas comprometidas despois dos partidos. O sea, non falo da roda de prensa, falo dos que teñen os dereitos despois do partido, non? Non podes facer. Sí, desas declaracións que fan en zona mixta e todo eso. É outra cousa, o da zona mixta, eu digo, a entrevista que se fai despois do partido, ou a un xogador ou a un entrenador, non pode facer preguntas comprometidas. Eso está en contrato. E carai vai ir. Eso vai ir carai. Porque efectivamente é un tema moi delicado, é un tema moi controvertido. É dicir, eu sigo que a miña teima desde hai moitos anos de que lle chamemos as cousas polo seu nombre, e a isto non lle podemos chamar deporte. Deporte é outra historia. E que tampouco lle podemos chamar periodismo. Tampouco, é que correcto. Ten razón. É dicir, ten razón. Ao final, por exemplo, el chiringuito, pois el chiringuito é un produto que para min ten pouco que ver con deportes, pero que está fenomenalmente feito. É un formato moi currado, moi traballado, e que... Ora, despois que ti te podes fiar dele, que o que diga no chiringuito que é certo ou que... Non, eso olvídate. O sea, olvídate. Pero é un espectáculo. É como espectáculo, hai moita xente a que lle interesa. A min, cánsame pronto.
porque eu quero outro tipo de cousas, pero eu entendo que a esa xente que lle guste eso, non? Entón, esa adaptación aos tempos, igual temos que replantealo, non? Igual temos que replantear máis, non? Con esa reconversión de que a información está ao servicio dos clubes e do espectáculo, crees que está tamén relacionado todo este tema que se montou agora ao redor de Vinicius, do racismo no fútbol e todo eso, porque parece que todo ven desde o mesmo sitio que é o Real Madrid, non? Non está un pouco como sesgado eso? Sí, para min está. A ver, eu son dos que digo que houve opinións para todos os gustos, non? Eu son dos que digo que a xente non é racista, que hai focos racistas, eso evidentemente, o sea, eso, pero vamos, o sea, hai focos racistas como hai focos de outras moitas cousas, eso é certo, pero non se pode decir que todo un país que é racista, pero eso non é así. Entón, tampouco eu lle vou botar a culpa a Vinicius pola forma que ten de ser e que hai moita xente que pola forma de ser lle saca o máis de dentro, máis tal. Non lle vou botar a culpa, cada un é como é, non? Pero, a ver, que España somos un país racista, non, é un país racista, de eso nada. Ahora, que hai moita xente que non se sabe medir, ni se sabe que, por suposto. O sea, que moita xente que igual non debía ter prohibido ir aos espectáculos deportivos ou a calquer sitio, eso tamén é certo, non? Eso é así. De feito, decías ti antes que nos tempos desa longa noite de Pedro Deportivo a xente iba ao estadio a... Pero vamos, o sea, a xente estaba, porque a min comparan a situación do hora do Deportivo e dicir que se parece, nada, o sea, non ten nada que ver, nada que ver. Agora temos unha capacidade de perdón, ou teñen, os aficionados, unha capacidade de perdón, unha capacidade de regeneración, unha capacidade de olvidar, de non sei que, de tirar para diante, que antes era impensable, pero impensable. E Arsenio recordaba, en conversacións privadas, non? Recordaba sempre de os que nos teñen feito, os que nos teñen chamado, e era certo, era moi certo. A xente estaba moi atacada e tiña moi pouca paciencia. Entón, por iso, cando se ascendiu no ano 91, bueno, quitou unha tensión de encima, pero vamos, é como unha tensión enorme. Eso foi así, non? Foi así. Agora facemos un paréntesis e vamos un poquinho atrás no tempo, porque eu quero saber como de repente sales ti da Laracha e te dedicas, vou estudiar filosofía. A ver, o de estudiar, bueno, eu tuve un Laracha, eu nací en Laracha en Golmar, pero eu tuve ali estos 5 anos. Meu pai empezou, cando eu tiña 5 anos, meu pai empezou a traballar na Camsa. Entón foise a traballar, foi primeiro a San Sebastián, depois a Ferrol. Nós fomos a Ferrol, eu con 6 anos estaba en Ferrol, no Tirso de Molina, e tal. Bueno, despois meu pai con 30 e moi pouquiños anos enfermou, cerrouse a médula aquí, estuvo 40 anos paralítico, o sea, sin poder mover nin as mans, prácticamente nin mans nin as pernas. Pero bueno, tiña a cabeza perfecta, pero perfecta, e bueno, meu pai era especialísimo, o sea, aparte tiña unha capacidade intelectual moi grande, moi... E, bueno, a miña muller sempre di que quería máis a meu pai que a mí. Quería máis a teu pai que era... E os meus fillos adoraban a meu pai, que non lle podía nin tocar, nin dar un beso, porque non podía levantar as mans. Pero era cariñoso, era todo. Bueno, o caso é que fun a Ferrol, despois viñamos para a Coruña, e eu cheguei aos 18 anos, bueno, eles estuveron en Madrid, meu pai operouse, eu estuve aquí na Coruña 3 anos, cando tiña 11, 12, 13, estuve solo na Coruña 3 anos, sí, porque eles estaban en Madrid, na Paz, operaron o meu pai 6 veces ou 7, bueno, non sei, eu estuve aquí solo. A verdade é que fun aprobando, ainda que estuvera, e tal. Complicado, para un rapaz desa edad estar solo. Pero ao final maduraches tamén, o mellor, non? Posiblemente, non sei. O caso que foi, non? Eu cheguei, que eu, a verdade é que non sabía moi ben o que... Entón vin filosofía, non ten ni matemática, ni inglés, ni física, ni química. Entón fixen filosofía, gustoume, fun con filosofía, e digo, está ben. Escollíchela por descarte de outras opcións que non che interesaban. Sí. Porque tuvera un profesor de filosofía que me molaba.
Entón, tuve un profesor que as súas clases molaban, entón, eu vou tirar por aí. E depois, cando fixen filosofía, dixo, bueno, pues, porque a filosofía, decía, isto para que vale? Isto non vale para nada. non vale. Entonces, dixo, pues vou facer psicología, que isto por menos vale para algo, non? Para curar a xente. Pero nada, o sea, fixen psicología, e antes de acabar a carreira, veu-me alguén, chaval que conocía, que tiña problemas, e dixo, se eu podía axudar, e dixo, sí, como non te vou axudar, eu son psicólogo. Sí. Bueno, un desastre. Non só eso, senón que fun na facultad, eu estaba en quinto, preguntei a profesor se me podían axudar, dixeron que nada, que lo vas a Conxo se quería, pero que non, sí, máis ou menos. É dicir, que... Un caso perdido, casi. Pa un profesional seguro que non, pa min sí, eu estaba perdido, eu non sabía que facer. Entonces, o que decidí, dixen, mira, non é para min. Non é para min. Isto non podo estar toda a vida así, non? Por eso montei a academia. Claro. Pero foi un pouco por... O de facer eso foi un pouco por descarte. E o de chegar ao periodismo tamén, foi de casualidade. As voltas que dá a vida, non? Pero é curioso porque tanto a filosofía como a psicoloxía son dúas profesións que están moi asociadas, por exemplo, aos entrenadores de fútbol. Agora sí. É a miña teima de toda a vida, non? Agora sí e debía ser máis. Agora creo que se dan conta da importancia que ten un psicólogo deportivo, que na miña época, cando eu estudiei iso de psicólogo deportivo, non, daquela había psicología clínica ou non sei que e tal, pero non había modalidades, non? Pero agora sí, o Gallato verán os clubs psicólogos deportivos vos, todos, para traballar cos nenos e cos profesionales tamén, pero para traballar, porque claro, é que daquela a psicología asociábase a enfermedade. Ti decías que ibas a un psicólogo e poñíanche un cartel detrás, está loco. O sea, agora non. O sea, a psicología agora é unha axuda, non é para xente que estea pirada. E se estás pirado tamén son cousas da vida, o sea, non pasa nada, non? Pero claro, eso cambiou unha barbaridade. E o da filosofía tamén. Hoxe lía unha señora que foi a que descubriu a señora australiana que estuvo 20 anos na cárcel por matar os nenos, que non é... Bueno, pero resulta que esta, que é española, é médico filósofo. É dicir, coño, médico filósofo, unha especialidade en Inglaterra. Pois sí, as cousas non son tan estancas como eran antes, que isto é así, e daqui non te movías, e dali tampouco. Agora non, afortunadamente. E hai moitas formas de ver o mundo, non? Encima, esas formas agora, desde o punto de vista académico, están máis organizadas que antes, non? Que eso tamén é moi importante, eso tamén está moi ben, non? Eu referíame, sobre todo, a unha figura que mencionaches antes, que eu creo que tiña un pouquiño das dúas cousas, de psicólogo e de filósofo, que era Arsenio. A ver, é que Arsenio é meu amigo, ou era meu amigo, de sempre. Non sei por qué, posiblemente tiña algo que ver que eu era da Laracha e ele era de Arteixo, ele ten unha irmán Laracha, pero falábamoslo moitas veces, non? Falábamoslo moitas veces, que eu dicíalle, joder, as veces que me tes reñido, que me tiñas reñido ca palabra, reñíame ca palabra e animábame cos ollos. Falábamos moito. Creo que fomos amigos desde sempre, pero desde que el se retirou e que eu me retirei non, desde que deixei de traballar creo que eso aumentou moitísimo. É dicir, nos quedábamos todas as semanas para ir tomar café e para falar das nosas cousas. Hasta a pandemia, que a pandemia non podías quedar porque lle podía perjudicar a él ou perjudicarme a min, tal, porque podías lle transmitir COVID ou el a min ou non sei que e tal. Entón quedábamos todas as semanas para tomar café. Ele viña moito a Callón, estuvo na inauguración de Furna, pero viña moito a Callón comigo ou tal, ou íbamos a Balaídos, fomos varios partidos, viña comigo, fomos
fomos no meu coche a un montón de sitios xuntos e falábamos de un montón de cousas. E aquí na Coruña, eu chamaba o fijo, non tiña móvil, salimos a Maíña, ou tal, e íamos tomar que sí, cando, onde quedamos? Dicía yo, onde quedamos? No Redondo. O Redondo era o Manhattan. O que está na Plaza de Pontevedra, claro, o Redondo, sí. Sí, o Redondo, onde quedamos? No Redondo. A verdade é que Arsenio, a ver, eu creo que Arsenio é unha forma de ver o mundo increíble. O sea, Arsenio é diferente a todo. A forma de falar, a forma de explicarse. Igual que descontaba unha cousa, dicía, pues, coño, me está dicindo este? É dicir, e daría unha semana, dicía, mira ti, que me estaba dicindo. É dicir, entón, tiñas que saber interpretalo, para entenderlo tiñas que ser arseniólogo, tiñas que saber descifrar as claves aí, ¿no? E tal, pero era maravilloso, o sea, era maravilloso. Unha das cousas, dos orgullos que temos, é que a solicitud para os Campos da Torre, que levaran o seu nombre, bueno, os honores que lle deron de fillo predilecto, de fillo adoptivo da Coruña, pois a solicitud que presentamos no Concello, Alfonso Hermida, Adrián, meu fillo, e eu, firmada polos tres, e tiño agardada como o sea, nos sabíamos cando a presentamos, sabíamos que os grupos municipales todos iban a decir que sí por unanimidade, sabíamoslo, porque nos lo dixeran, pero a solicitud presentámosla nós, e para min eso foi, sabes, foi tal, non? Que me gusta recordarlo. Sí, aparte escoitei nunha entrevista que che fixeron que bueno, que o fixestes non con ningún afán, senón porque alguén tiña que facelo, quer decir, había que facer esa solicitude formal para poder executalo, porque senón non había maneira de facelo. É que o que nos dixeron é que ou facíamos nós, ou calquera, non, ou senón ibas a eternizar. Entón, animáronos a que fixéramos, e fixémola. Fixémola a solicitud, non? Entón, gustame recordarlo porque debeselle eso, e eu particularmente debolle eso, e debolle moitísimo, moito, o sea, moito, a verdade que moito. Sí, por eso che dicía que ele era como un pouco filósofo, un pouco psicólogo, porque cando el chegou esa época dourada do Deportivo, que se tuvo que expoñer tanto mediáticamente, joder, eu creo que foi un tío que manexou os tempos, manexou todo ese entorno que de repente se veu enriba da Coruña dunha forma, para min, maxistral. Bueno, eso é dificilísimo. Facer eso que parece tan simple, pero manexar esas situacións é moi complicado. É dicir, moi complicado. Xa non polas bromas, porque as bromas tamén viñan ben, e non sei que tal, non? Pero a forma de facelo, é dicir, eso é dificilísimo. Dificilísimo. É dicir, eu outro día estaba falando con alguén aquí, non vou dicir quen, pero estaba falando con alguén que se dedica, que é entrenador de fútbol, non? E falábamos deso, das rodas de prensa, non? E ele decíame que seguía vendo as rodas de prensa de Arsenio para tratar de non imitalo, pero de ser el quen manexaba as rodas de prensa, non? É dicir, eu sigo vendo as rodas de prensa, e claro, aí falábamos de que, por exemplo, hai entrenadores que van á roda de prensa a ver que lle preguntan, e hai outros entrenadores que van á roda de prensa coa roda de prensa preparada como se fose un entrenamento, que é o que ten que ser. Entón, Arsenio tiña o don de ir a rodas de prensa e manexar ele a roda de prensa, dicindo pouco, non soltando rollos, non, dicindo pouco, que manexaba a roda de prensa era ele. Eso que parece moi simple, parece moi fácil, eso é dificilísimo, moi difícil, eso é moi complicado, moi difícil. Sí, eso é así. Era de outra pasta, a verdad. Sí, a verdade que sí, en todo, hasta na forma de marchar de Riazor, increíble, o sea... Sí, eu recordo que é unha imaxe que eu creo que está, presente en todos os aficionados ao Deportivo, do Deporte Galego, o día que marchou, colleu, sin despedirse, cabizbaixo, coa súa mochila, así, tal, non quería sair a saudar, acordaste, non quería sair a saudar. Me acordo. Eu estaba nese partido, creo que fora... Non, foi a celebración do título... Sí, pero cando o último partido se xogou en Riazor,
antes da Copa do Rei, e tamén o Riazor Blues quedaron ali esperando que el saíra, e non quixo sair. Eu estuve nese partido, creo que foi contra o Logroñés, me parece. Posiblemente, sí. Pero el cando marchou de Riazor en plena celebración, estábamos celebrando en Riazor a consecución da primeira Copa do Rei. O primeiro título do fútbol galego, que manda carallo. Agora sería o segundo, porque... a Copa España. A Copa España, a Copa de Rubén Ventureira. Exactamente. Ese que agarrou Rubén Ventureira para o Deportivo. Os goles desa Copa foron de Rubén Ventureira. Bueno, pois, na biografía que ten Xosé Hermida sobre Arsenio, curiosamente, sobre Arsenio hai moi pouco, creo que son dúas biografías, pero para quen é o persoaxe hai pouco. Sí, eu estou de acordo con eso. Sí, hai pouco, porque é que o persoaxe dá pa tanto, pero bueno, na que fixo Xosé Hermida para a editorial Aguilar, me parece que recolle unha historia que a mí fai máis gracia, pero que foi certo. Resulta que eu estaba en directo, cando na celebración eu estaba en directo, porque eso foi a unha da tarde, viñamos de Madrid, ao aeroporto, que estaba a tope o aeroporto e tal, viñamos, a Avenida da Vedra, impresionante. Me acordo. Chegamos a Riazor, estaba entón discurso de todos, discurso de Lendoiro, e Arsenio de repente vaise, colle a porta e vai cruzar. Eu estaba en directo, eu vou detrás dele e digo, Arsenio, para onde vas? Porque eu vin que iba a coller a porta de salir. E dice, pero a onde vas? Ele non me contestaba, miraba para mí, e dice, pero que faz? Dille algo a xente, non podes marchar así, pero que faz? Eu dicindo isto así. E xa, cando estaba chegando á porta, eu seguía insistindo, mirou para mí e dice, Moncho, vai rascar os huevos. No, os collóns, vai rascar os collóns. Marchou. E recollo Hermida, que estaba escoitando a radio, Xosé Hermida, estaba escoitando a radio e ten unha biografía. Como de fondo escoitas... No, de fondo non. Que te puxeche a alcachofa e soltoucho en... Sí. Eu levaba como 30 segundos reprochándole, pero non podes marchar así. Eu iba e tal. E ao final, ele xa colliu, vai rascar os collóns. Moncho, vai rascar os collóns. Hermida recolliu uno así na biografía de... É que decíache que hai esa imaxe non icónica del marchando de Riazor, cabizbaixo, cunha mochila, e saudando así tal, collendo o seu coche e... No, no coche estaba esperando unha Vallas, que era unha Vallas Morrío, unha Vallas era... Sí, pero é como un pouco un resumen da vida del, un tío que pasou polos sitios, pero sin... Sí, bueno, a verdade é que aí hai moitas cosas que aclarar, unha pena que esas partes da historia que queden ocultas e que, bueno, hai moito que... Pero, bueno, o Navallas, que foi no que nos recolliu, o Navallas era o gran amigo de Arsenio como Río. O Navallas era un personaje, era amigo de Arsenio da Mili. Na Mili fixeronse amigos, o Navallas era de Mellizo, de Melide, fixeronse amigos. E esa amistad era unha amistad increíble, o sea, eran, sabes, o sea, estaban sempre discutindo, eso sí, o sea, sempre, pero eran... como os Pimpinela, estaban agres tanto, o sea, a ver, si van, pero se estabas con eles, comendo, que eu tuve o gustazo de estar en moitas comidas con Navallas e con Arsenio, moitos sitios, e si, sempre se estaban tirando pullas, non? Pero Navallas era o gran amigo de Arsenio, e Arsenio era o gran amigo de Navallas. E tal, despois, desgraciadamente, o Navallas morriu con un cáncer terrible. O sea, foi terrible. Arsenio pasou uno moi mal, non? Moi mal. Bueno, pois mira, entonces, estas historias, bueno, eu recordo comidas con Navallas que eran unha delicia, porque o Navallas era moi galego, de Dios, moi galego. O sea, sabes, era como Arsenio, era moi galego. O sea, e aparte se non eras ben recibido con el, decíacho, o sea, non tal, non? Bueno, decíacho, igual non con as mesmas palabras, pero con outras. O sea, ese non volvías, o sea, non lo intentabas, non? O sea, xente especial. O sea, tanto un Arsenio como un Navallas eran xente moi especial.
moi especial. Todas estas Berta historias... Vales, que era... Berta Vales tamén que era delegada, non? No, Berta Vales era gerente. É que eu teño a imaxen de Berta Vales, corríxeme se me equivoco, cando foi a final do 95, cos zapatos na man, ela cruzando os vestuarios anegados do Bernabéu, a pobre ali no medio que era así pequeneira, non? Eu teño esa imaxen grabada dela. A ver, Berta Vales é a gran desconocida da historia do Deportivo, e creo que é unha das persoas máis importantes da historia do Deportivo. E digo importante, agora explico por qué. Pero Berta era a gran desconocida. E máis, Berta nunca concediu ni unha sola entrevista. Nunca. Pero por qué? Pois porque non. Porque Berta é así. Berta é así. Nunca... Tes amistad con ela? Sí. Berta nunca concediu unha entrevista a nadie. Eu creo que o único que hai dela escrito, de citala en moitos sitios, pero de declaracións dela. Non, de escribirlle algo, tal foi cando se xubilou que eu escribí unha cousa, creo que foi na Opinión ou no Ideal, non me acordo. Se foi na Opinión ou no Ideal, escribí unha cousa. Pero ahora non escoitarás unha entrevista con Berta Vales, non escoitarás. E digo que foi unha persona fundamental, non importante, fundamental na historia do Deportivo por un motivo, que ahora te explico. Primeiro hai que recordar que Berta Vales era gerente do Deportivo porque era a axudante de Triabe, de Fernández Trigo, cando Triabe era gerente do Deportivo. Cando Fernández Trigo marchou para Madrid, Berta, que era a súa secretaria ou tal, quedou no Deportivo. Unha muller nesa época, estamos falando dos anos 70, finales dos 70, ou mediados dos 70. Berta quedou, bueno, unha muller que daquela triunfara de gerente dun club. Bueno, pois resulta que pasou no fatal con os directivos que hubo, que tuveran apartada nun cuarto que tiñan ali increíble. Corzo tuvo apartada nun cuarto, sin darlle traballo ningún, moi mal. Foi tirando. O caso é que cando veu o Lendoiro, Berta... Bueno, é que Berta se tuvo moita importancia antes nas eleccións que houbera antes de chegar a Lendoiro, polas que chegou o Lendoiro, que Berta tumbou unha candidatura a Deporto que era legal, pero os avales déronse por malos cando eran vos, porque esa xente non lle gustaba a nadie. Entonces, por eso accediu Lendoiro á presidencia. Bueno, esa historia é máis larga, pero por eso accediu Lendoiro á presidencia, incluso sin elección ni nada. O sea, accediu á presidencia. Que pasou? Que Berta aí foi cando se viu o verdadeiro valor de Berta, pero Lendoiro dali a 3 ou 4 anos empezou a meter en todos os charcos, a pelearse ca FIFA, ca UEFA, con non sei quen, con todo o mundo. O sea, porque Lendoiro estuvo un montón de tempo peleado con todo o mundo, e quen iba apagando os incendios era Berta. Berta era a que falaba despois ca Federación, a que conseguía as fichas, que abrían as portas para... O sea, Berta era creo que imprescindible, ou foi imprescindible na historia do Deportivo. Imprescindible. O sea, esa forma de chegar a sitios para ir solventando cousas que Lendoiro, que eu non digo que Lendoiro non tivese razón. O sea, moitas das cousas das súas peleas teña razón. Pero unha cousa é ter razón, outra cousa é que che dean. E na Federación non lle daban, e tal. E Berta iba a arreglar cousas, a falar cos bancos, a falar con non sei que, a tal. Bueno, era que apagaba os lumes de Lendoiro. Que apagaba todos os lumes. E a que conseguía falar cos bancos, con non sei que, con non sei canto, falar cos xogadores, para pospoñer pagos, non sei que. Bueno, Berta foi todo na historia do Deportivo, todo. Por iso te digo que se lle dá moi pouca repercusión, e só a mellores que somos deportivistas e temos un coñecemento do Deportivo daquela época, temos como certas imaxes dela porque tampouco trascendía públicamente. Bueno, ela vía a todo o mundo porque os partidos estaba abaixo na pista, casi sempre. O sea, non estaba no palco, estaba abaixo, na pista. Entonces, víala ao longe. Pero o que é declaracións, podes buscar, xa podes buscar con lupa. O sea, que non hai nada. Nada, e nada é nada. O sea, tal, Berta foi sempre tamén, Berta era así, moi recta, moi, sabes, o sea, moi, e incluso os periodistas decían, pero esta, porque era, non
non peloteaba a nadie, pero a nadie. O sea, entonces, pues bueno, outra persona especial, é que houve moita xente especial na historia do Deportivo, sí que houve moita xente especial, non? Moita xente especial, non? Eu dicíache eso, que tiña esa imaxe, que non sei como a captaron, porque era case meténdose dentro do vestuario, todo anegado, viñamos de empatar nun partido que se nos poñía todo en contra, e de repente ves aquela muller miúda, ca auga hasta as rodillas, cos zapatos na mata, e digo, jode, que importante era esta tía que estaba nos entresijos, e que pouco valor se lle deu, que ao mellor, chegado un punto tamén merecería un recoñecemento público, non? O que pasa é que ao mellor ela non lle gusta. Vale, seguro que non quere saber nada, se lle din de salir nos periódicos e non sei que nada, se che di que non. Daquela se che di que non. E o reconocemento, ela, a ver, ela está a súa vida, ahora xa anda cerca, xa ten, non andará longe dos 80, tampouco, ela ahora leva vida tranquila, está xubilada e tal, non? Pero, hombre, eu creo que sería de xusticia recoñecerlle o mérito que tuvo. Sabes, o sea, de decir, oye, mira, isto é unha desconocida e alguén terá que decir todas as cousas boas que fixo polo Deportivo, non? É dicir, todas as cousas boas, non? É dicir, que non era simpática, que non era graciosa, que non era, pois posiblemente, a xente que iban ali, pero cando te falalle dos veteranos, a xente falalle, a Luis Suárez de Berta, a Mancio, agora, tal, por certo, a Mancio moito máis coruñés do que se di, moito máis coruñés do que se di, moito máis, porque se di sempre que non era coruñés, que eran, bueno, Amancio, falalle de Berta e tal, pero calquera dos dantes falalle de Berta, e é raro que haxa xente que diga que Berta non fixo ben o seu traballo. Berta foi impecable no seu traballo, e foi unha das persoas que máis se axudou ao Deportivo, sin dúda, sin dúda. E, por certo, da Xeni vouche contar unha cousa que non é, porque a conto moitas veces, e non é ninguna cousa que eu non contara nunca. Bueno, o caso é que a Xeni tiña fama de tacaño e non sei que e tal. Sí que é verdad, sí que decían moito, sí. Bueno, a súa parte tiña, non? Agora, porque tiñan a súa parte, non? Eu falaba agora últimamente moito con ele, porque agora últimamente ele pagaba, cando íbamos ao Redondo, pagaba el case sempre. É dicir, pero pagas? Sí. É dicir, paga. Tiñose pagado moitos de Dios. Pero bueno, o caso é que Arsenio nunca negociou ningún contrato do Deportivo. O sea, outro día decía Lendoiro algo que fixo que bueno, que sí que os negociaba, que era tal. Non vou agora tal, pero Arsenio nunca tuvo representante. E se Lendoiro decía isto, ele se cadra, decíalle isto máis, pero nunca houve negociación, nunca houve un tire e afloxe e tal, non. Non. Eso de que Arsenio era un tacaño, eso non é certo. Igual era tacaño para un café, pero non era certo, ou para comprar roupa, ou tal, pero que va, o sea, non era, non, eso non é certo. Volvendo a aqueles tempos onde de repente se ten que reinventar un pouco o xornalismo deportivo da Coruña, cando chegan os bons tempos, os tempos do Superdepor, como notastes ese salto? De repente, eu que sei, pois a primeira vez que ibades a un partido de UEFA, ou a primeira vez que tedes que dar información da Champions? O salto notámoslo, efectivamente, eu creo que foi na temporada 92-93, eso foi o primeiro ano do Superdepor. Non sei, démonos cuenta de que estaban facendo algo grande, porque eu iba a todos os partidos e eu vía que dicía, pero isto non é en Sevilla, eu acórdome en Sevilla, o partido de Sevilla que debía ser a xornada 4, que ganamos 0-2, o partido en Sevilla que estaba Maradona no palco, porque iba a fichar polo Sevilla. E despois viñeron aquí a Riazor, non? A volta, eso foi... Famoso número de... Sí, pero... Lo de Colorado son lo nuestro, non? Fora contra o Depor, non? Esa famosa frase. Sí, de Bilardo. Pero eu estou falando do partido de ida. O de ida, sí. O de ida. Ali ganamos 0-2. Pero unha exhibición que eu decía, pero isto... Eu estaba mirando e decía, pero non só eso, senón que a xente do Sevilla mirábanos e decíanos, pero a prensa decíanos, pero isto que é? O sea,
Que estás de coña, o que? Sí, sí, porque vías como mandaba o Deportivo. Vías como mandaba, decir, pero aquí... entonces, víamos que ali, víamoslo todos, o sea, ben ves que algo está crecendo, algo enorme estaba crecendo, ¿no? Entonces, claro, de repente, non lo víamos nós solos, víamos en Madrid, e de repente empezamos a ter unha avalancha de peticións de Madrid, de querer saber todo sobre o Deportivo, sobre a Coruña, sobre o Lendoiro, sobre non sei que, sobre todo. É dicir, querían. Entón, pasamos de non entrar nunca en programas nacionales a de repente pedirnos todo, e todo o que lle ofrecías valíalle. Todo o que lle ofrecías. A veces abrindo casi os informativos, casi. Sí, é que lle valía todo, porque empezamos a ganar tanto, e a ser a época no que o Deportivo era o segundo equipo de todos os españoles. Eras do Madrid ou eras do Barcelona, pero o segundo era o Deportivo. Bueno, entón, que despois deixou de serlo, porque xa, cando empezaste a ganar demais, sí. xa non eres tan simpático, no, verdad? Pero ao principio, entón, claro, nós eso viámoslo. Entón decías ti, aquí temos que quedar á altura. Sabes, o sea, temos que quedar á altura porque nos están pedindo un volumen de información terrible e tiñamos que quedar á altura. E quedamos. O sea, cada un quedamos á altura. O sea, a prensa da Coruña eu creo que tuvo a nivel do Superdeport. Moi á altura. O sea, había xente moi dedicada, con moito nivel, con moitas ganas de aprender, con moitas ganas de facer as cousas, e aquí non se fixeron trapalladas, aquí fixeron as cousas moi ben. Xa non falo de min, o sea, falo de non todos, sempre hai excepcións en todos os sitios, non? Pero houve xente de moito nivel, o sea, bueno, creo que cumplimos, e fixémoslo ben, non? Entón, se ti me dis, a sensación túa, eu creo que a sensación nosa nesa época estaba máis en facer o traballo que en disfrutalo, sabes? O sea, nós o que queríamos é ser profesionales. Cumplir. É ser profesionales. Entonces, queríamos facer ben as cousas, e tal. Bueno, non, igual disfrutaron máis os aficionados que nós, non? Sí, eso garantizo cho. Entonces, bueno, o primeiro viaxe foi a Aalborg, bueno, a Dinamarca. A Dinamarca. Sí, eu recordo con moito frío ver a Recarte, que era vasco, era máis vasco que ninguén, xogando con guantes, en manga larga. Eu nunca pasei tanto frío na miña vida. A min alguén, porque eu parecía que morría. Dicía, bueno, aquí morro no campo. É que pensaría Bebeto. No, pero, sí, pero Bebeto creo que non foi. Pero eu veo alguén, dou-me un café, porque non era frío, era o aire. E que non había forma de resguardarse do aire, que era increíble, entraba o aire por todos os sitios, que era increíble. Ali perdemos un 0, xogamos de pena, foi lamentable. Bueno, pero foi lamentable todo menos o ambiente. O sea, ver a todos os emigrantes ali, de media Europa, ali, con desplazamentos de Alemania, de Holanda, de non sei onde, todos a ver o Deportivo, e a sensación de orgullo daqueles emigrantes, Dios mío, porque unha cousa é ver aquí, que che gusta ir a Riazor, pero outra cousa é ver que eso sabía o Lendoiro. Sabía o Lendoiro, e a min repetíamos demasiadas veces, porque claro, naquela non había nin internet nin tal, pero había Radio Exterior de España, sí. E eu era o que daba as noticias en Radio Exterior, e a Lendoiro se preocupaballe máis que calquera cousa, a información que lle chegase aos emigrantes. Do Deportivo en Europa, cando xogaba... Ou aquí, aquí. A información aos emigrantes era que lle chegaba basicamente por Radio Exterior, que era... Nós recibíamos cartas de Cuba, de Colombia, de Venezuela, de África, de misioneros de África, de Europa, xa de todos os sitios. Entón, eso sí que lle importaba todo. Pero, claro, non me extraña que lle importase, porque o orgullo da emigración non ten nada que ver co daqui, pero nada que ver. O sea, era, Dios mío. Incondicional, non? Pero de poñerse os pelos de punta e decir, Dios mío, pero esta xente... como xinte esta xente o deportivismo, que flipada, pero, claro, eso, onde empecé a verlo foi a primeira vez, que despois xa o vimos en máis sitios, claro. En todos os sitios, pero en todos, bueno, en casi todos. Pero no primeiro partido en Aalborg, que había xente que viña de todos os sitios, en coche, Dios mío.
Entón, empezabas a ver dimensións, e dicías, ti, isto é moi grande. Claro, e dixestes vos, aquí está pasando algo importante, claro, ¿no? Isto é moi grande de Dios, ¿no? Isto tal, ¿no? Entón, aparte eran outras épocas, eu recordo, por exemplo, a Albor non, creo que non levara teléfono móvil, porque non tiñamos, pero despois a Dortmund sí que levara o teléfono móvil, eu acórdome... Dortmund fora a seguinte temporada, ou a mesma, me parece? Foi... Eu creo que foi a seguinte. Non, Dortmund foi a 96, foi 2 despois. Sí, pode ser, sí. Tamén perderamos a 95, non foi a seguinte, porque foi con Arsenio, foi a seguinte temporada. Pero recordo que levaba un móvil, e dice, bueno, que cos móviles pasaron historias ben raras, pasou un ano 95 que flipas, o sea, a 95, bueno, pero esta de Dortmund, eu levaba un móvil que me deixaron na emisora, deixou de funcionar, eu non sabía nin que era o PUC, nin que era non sabía nada, non? De repente eu quería falar e non funcionaba. Non funcionaba. E Mauro Silva, que estaba na beira, Mauro tiña un teléfono e tal, dixo Mauro, non te preocupes, que me llamen a mí, de donde sea, de Madrid, non sei que, hostia, decía yo, pero a mí que me importa, non te preocupes, tú, si non te funciona, outra cosa que me funcionase é que eu tal, si non te funciona, e tú llama por teléfono, chamar daquela por teléfono desde fora era carísimo, era... Entón, esas cousas agora é impensable, o sea, porque daquela nós íbamos no mismo avión, íbamos ao mismo hotel e tal. Agora sería impensable, pero recórdalo con un cariño, con a Mauro, pero agora diste, eso sería tal, ¿no? Claro, o sea, refiriste, claro, a relación que tiña desa prensa cos xogadores, claro, digamos, con todo o entorno, co club, realmente era todo como máis familiar. Eu tamén, como aficionado, é a percepción que tiña, quero dicir, ti podías achegar a calquer futbolista pola calle... Outra cousa que despois, sí, por supuesto, outra cousa que despois un futbolista te dixese que sí ou que non, ou te levase mellor ou peor con el, porque había xente que non te levabas ben, non te entendías. No, pero é inevitable, pasache cos compañeros de traballo, pasache con todo o mundo. A vida, en xeral. Sí, que son 22 chavales que... Claro, aí está, non? Entonces, claro, non ten nada que ver, pero eu recordo eso de joder, pero é malo de no, que me chamen a mí, que me llamen a mí, que yo ya te paso el teléfono. Claro, ti pensa en Cristiano Ronaldo dicindo yo a un chaval do Marca que me chamen a min se non tes cobertura. Por exemplo. Entonces, claro, esas son as cousas que agora xa non se volverán a vivir, noutros deportes sí, pero no fútbol non as volverás a vivir, incluso no deportivo, eso xa non pasa en primeira federación, xa, nin eso. É dicir, noutros deportes ainda creo que sí, ainda pasa, pero son as cousas que se quedan, non? É dicir, outras cousas que me pasou, é dicir, que cando fui a final de Copa contra o digo dos móviles, contra o Valencia, eu levaba un móvil enorme que me deixaran na emisora. Destes que iba con un maletín e todo? Sí, ese era Nokia, me parece. Ou Motorola, sería porque eran as marcas que había, non? Era así. E resulta que nos, díxome Germán do Barro, collemos un taxi e imos detrás do autobús do Deportivo para o Bernabéu. Vale, collemos un taxi, collemos o taxi, vamos nos dous no taxi, e dimo Germán, joder, po teléfono, que chulo, e yo, deixamo ver, non lle andes aí, non me veas nada, e tal, sí, que eu controlo, que falamos sempre, eu controlo, empezou a dar, estou na venduvir, empezou a dar os números, antes de chegar ao Bernabéu, adiós teléfono, eu desesperado, chamando a emisora, po teléfono de non sei quen, que me deixara, todo o mundo buscando, non é maneira. Eu con Motorola así, que empezaba, e non me servía para nada, con medo a perderlo, e sin poder usarlo, e Germán, perdona, que non sei que, Dios, perdona, a madre que te parió, e tal, non? Pero, bueno, esas son, que se outra, non? O das relacións entre compañeiros, non? O sea, que eso para min é sagrado. Para min, a ver, aprendín a que a profesión de periodista para min fose sagrada, porque é a miña vida, non? Foi a miña vida, non? Pero dentro deso tamén a relación cos compañeros ten que ser sagrada, porque non son teus enemigos, os compañeros non son teus enemigos, non?
E o primeiro que tens que facer é respetalos. Entendendo por respetar que ti, se tes unha noticia, tes que dar antes que tal, e ti tes que competir para ser o mellor. E o outro tamén ten que competir para ser o mellor. Todos temos que competir para ser o mellor, pero tamén o mellor compañeiro. Eu decía moitas veces, a tal, eu se tiña unha noticia, agora, cando tens unha noticia, aos 10 minutos xa se saben en todos os sitios, pero daquela non, daquela tiñas unha noticia e bueno, sabíase pola radio, cando a dabas pola radio e despois tal. Eu a noticia, se a tiña, primeiro daba, se podía, en Radio Gaceta ou onde fora, non? Pero o seguinte que facía é chamar, por exemplo, a Germán ou chamar ao da SER, ou de decir, mira, acabo de dar isto, que non te chamen de Madrid e que te pillen co cu ao aire. Sabes o que te digo? Polo menos que estuveran informados, claro. Claro. O sea, compartir. Unha vez que unha vez que a dou, claro, xa está dada. Sí. É dicir, non hai por que alguén que te chame de Madrid non ten por que humillarte. Oye, tú sabías isto. Como que non sabías isto? Pois non, tío. Claro. O sea, como o rapaz que está no examen escribindo e tapando así para que non lle... É que a min eso pareceme, non. É dicir, a obligación miña é de dar a noticia antes que nadie. Esa é a miña obligación. Pero a miña obligación tamén é respetar os compañeiros. Sempre. Bueno, eu creo que conseguímoslo, eu creo que ainda agora, a ver, o respeto e o cariño que nos temos todos, iso vale a pena, non? Sí, pero eu creo que tamén eses tempos que distí de respeto, de compañerismo, non van volver precisamente por lo que falábamos antes, de que agora o xornalismo deportivo prostituíse de tal maneira que non é xornalismo, é show, espectáculo... Pero eso non é culpa, eso non é culpa dos que fan información, bueno, hai casos e casos, hai de todo, non? É dicir, pero alguén que traballa nun periódico, que traballa ten unha línea marcada por unha empresa, e ao final tampouco, igual tes moita capacidade de moverte cara a un lado ou cara a outro, non? E tes que, igual, cando tes algo que dar, igual non pensas 4 veces, porque igual falas de algo que non lle interesa o patrocinador do club, e igual ese patrocinador está chamando ao director da empresa e dicirle, oye, que dixo? Sabes, o sea, os tempos cambiaron demais. Cambiaron demais e creo que hai que reorganizalo todo, repensalo todo, facer moitas cousas, non? Bueno, pero bueno, a nosa época vivímola. Eu, por exemplo, unha das cousas que estou orgullosísimo, pero orgullosísimo a máis non poder, é do equipo de deportes de Radio Nacional en Galicia. Eu fui un xefe de deportes 30 anos. Casi nada, media vida. 35, non sei, hasta que me retirei. E mira, no equipo de deportes estuvo Gonzo, o que traballa... Sí, Gonzo. Estuvo Pati Blanco, o do Corte Inglés, estuvo Xavier Fortes, estuvo Nacho Carretero, madre mía, estuvo Alfonso Hermida... Claro, pero que sea unha alineación de Champions. Sí, pero seguimos levando maravillosamente ben todos. O sea, eu con esta xente, con algúns falo todos os días. Con moitos, falo todos os días. Pero cos demais non pasan un ano sin falarnos. O sea, seguimos vendo, seguimos tendo o mismo cariño, que cada un despois foi polo seu lado, uns seguiron co periodismo deportivo, outros seguiron con outro tipo de periodismo, outros, Nacho máis foi por outro camiño, e tal, pero seguímonos vendo nos veranos para comer, porque eles están en Madrid, tal, bueno, seguímonos vendo, seguímonos tendo, e iso é o máis grande que hai, tío. Iso é o máis grande. Botar a vista atrás e que eu recordalos con cariño, eles a min, que si é certo que unha cousa é hora que estaban triunfando, outra cousa é que estaban aprendendo, non? É dicir, eu recordo algún que, non vou decir cal, pero acórdome algún que os domingos pola mañá tiñamos programa decía yo, oye, mira, tate, a ver se podes estar ás 11, decía, sí, ás 12 chamaba a casa. Non vou dicir nombres, pero ven na cabeza un. Pero, sí, bueno, pero, a ver, ou non colleu o teléfono, e dice, Dios mío. O periodismo non era o del, ao final, non? Bueno, pero, sí, escoita, pero, a ver, hai que entender
a xente evoluciona e que cando tes 18 anos non va a ser igual que cando tes 35 ou 40. Evidentemente. Pero iso hai que entendelo, sabes? E hai que vivilo tamén. E hai que vivilo e hai que perdonarlo ás veces. O sea, outra cousa é que o fagas sempre e que o fagas por mal. Non, eso non pode ser. Eso directamente non pode ser. Un día... No, un día ou 20, a mí non me importa. O sea, pero bueno, hai que entender que a xente vai evolucionando, ¿no? Sí. E tal, ¿no? Entonces, pues, bueno, eso é así, ¿no? Bueno, a verdade que foron experiencias co equipo de traballo con Juan Barro, que tivemos con Juan Barro e toda esta xente, porque eu compaxinei en Radio Nacional con Televisión Española 14 anos. Pois toda esta xente, a maioría deles estuveron tamén en Televisión Española, ou están, no caso de Fortes, sí que están en Televisión Española. Entón, tuvemos a ver, que foi traballar moito, divertirnos moito, rirnos moito e traballar moito, que é o que ten que ser, a vida ten que ser eso. O sea, traballar o mellor que poides, pero tamén pasalo ben, e se é cos compañeros, mellor. Iso é así, non? E ti eres consciente de que o mellor para moitos deles fuches un mentor? A ver, non sei un mentor, eu tamén aprendín eu non sabía nada de periodismo. Eu non sabía nada de periodismo. Eu o que fixen cando empecé a tal, o que facía, tratar de aplicar a lógica. A ver, eu como de periodismo non sei nada, vou tratar de aplicar a lógica. Entonces, eu mentor non sei, eu que sei é que era o maior, porque levo a eles 12 ou 13 ou 14 anos, entonces era o maior, entonces mentor, eu que sei é que eles me teñen cariño, eso sí, é que eu lle teño moito cariño, é que nos levamos moi ben, é que nos seguimos vendo e seguimos nos alegrando de vernos, eso sí. Agora despois, e tamén é certo que eu tiña unha máxima que agora non vale, e na radio valiu sempre, menos os 2 últimos anos, en Radio Nacional, que foron aquí un suplicio, pero cando me puiden presuridar fume por esos 2 últimos anos, pero bueno, pero a máxima que tiña con ele sempre lle dixen, eu o que vos pido é que nós aquí o noso oficio é dar noticias, que agora o periodismo cambiou e xa non é así, pero é dar noticias, entón pido-vos que confirmedes as noticias, o que tedes que o confirmedes, aquí non se dan rumores, e que se é certo, non vos preocupedes, que eu aquí estou para dar a cara. Se esa noticia molesta ou perjudica a alguén, non ides estar solos. Eso foi o que lle dixen toda a vida, non? O que pasa é que eso que antes era así, era lógica, agora non sirve. Agora os tempos cambiaron tanto que non sirve. Sí. Cambiaron tanto que sí, enseguida se inmola alguén por un error, non se perdona o error, e despois que tampouco hai ninguén que sepa dar a cara de verdad. O sea, dar a cara de cara á galería hoxe en día é moi fácil porque estás moi exposto nas redes e todo o que te queiras, pero dar a cara de verdad, o que dis ti, poñer o peito para as balas para que non cheguen a xente que está dando callo. Eso sí que é un temazo para falar del. Eso efectivamente non, eso non. Entón encontraste solo, ás veces teño a min dime agora xente da profesión, dime que eu teño isto, pero que fago? Eu digo, pois ti sabrás, porque claro, a xente ten muller, ten fillos, ten non sei que, ten obligacións e tal, entón non podes decir, non, es que por non dar unha noticia ti és mal profesional. Pois non, é que os tempos cambiaron, simplemente cambiaron, isto vai de outra cousa, vai de outra historia. Entón, bueno, as empresas, eu entendo que as empresas tiñan que cadrar números, tiñan que non sei que, tiñan tal, eu entendo, e tamén entendo que agora os clubs non son fútbol, son empresas que venden espectáculo, entón tamén nos entendo eles, non vou decir que non nos entendo, eu entendo, non? Pero igual había que sentarse e organizar todo, ou reorganizarlo, ou repensarlo, ou refacelo, ou non sei que, algo habría que reformulalo de tal maneira que, bueno, pues eso, que a etiqueta de xornalismo se aplique ao que verdadeiramente é información, non? E non a esta chambonada de sálvame deportivo que se fai agora, non? Pero funciona. Sí, eso está claro, porque senón non se emitiría. O diseño é bo,
O sea, a min dicen, no, é que van ali 4 a decir tonterías. Non, mira, detrás hai moito curre. Outra cousa que a min non me mole, non? Pero detrás de Sálvame hai moito curre. E detrás do Chiringuito hai moito curre, moito traballo e ben feito. Ben feito. O produto a mí non me interesa. Non. Pero eu non vou decir, oh, vaya mierda. Non. Eso non. Non. As cousas que levan curro detrás hai que reconocelas. Eso é así, non? Eso é así. Pero bueno, a pesar deses 2 últimos anos que decías ti, onde te desenamoraches un pouco da profesión... Un pouco non, de todo. Cando che din, eu sendo o xefe de deporte, cando che di unha directora que che di que se acabou de dar noticias, diste agora, ou tal, que, bueno, por favor, se acabou, mira, non... Cando nos podemos presubilar, eu non pensei nunca que a xente se pudese presubilar con 52 anos. Me parecíame increíble, cando díame Juan Barro, oye, que igual falan desto en Madrid, non sei que, digo, que? Pero, como te vas a presubilar con 50? Estás loco, o sea, eso non pode ser, non? Pois sí, mira, si era. Pois sí que foi certo, fomos 4.500 fomos con 52 anos para casa. Lóxicamente fomos os que éramos máis veteranos e os que podíamos ser máis molestos, por decirlo de alguna máis beligerantes, máis disruptivos que a liña editorial da emisora. Por exemplo, o sea, entón fomos 4.500 e bueno, pues bueno, me parece un desperdicio sideral, vamos, sideral. Claro, a profesión de xornalista realmente ao final vale moito tamén a experiencia, creo que é moi necesaria, non? A ver, vamos a ver, cando tes 52 ou 53 ou 55 ou 60 é cando ti chamas por teléfono a alguén e se alguén che colle o teléfono porque és ti. É dicir, antes non che fan. É dicir, iso gánase con tempo e con profesionalidade. Bueno, pois resulta que aí é cando che din, ala, queres quedar aquí ou queres ir para casa cobrando un pouco máis? E dice, pois, deixa-me pensar 3 minutos, vou para casa cobrando máis. Bueno, esas cousas ás veces hai que tratar de entendelas, pero non se entendan. Son cousas que non son lóxicas, pero bueno, entón eu con 52 anos fume, e si, é certo que eu tuve unha suerte de que cando xa os compañeros sabían que me iba de emisora, creo que se non foron todas, casi, as emisoras da Coruña me ofreceron colaborar con eles, todas. Non sei se houve unha, pero eu que recorde todas. Eu empecé a colaborar coa SER, porque foi o que o primeiro me chamou, Germán foi o primeiro que me chamou, que estaba na SER daquela. Pero chamaronme todos. Entonces, despois estuve con Radio Marca, pero tamén colaborei con todos, o sea, todo, cos periódicos, con todos, Casteles, ca Radio Galega estuve un ano colaborando, ca Radio Galega, ca SER e ca Radio Galega, ao mesmo tempo. Me chamou Kiko cando facía Kiko Deportes, bueno, entón, cando xe pasa iso, diste, coño, pois algo deixaría que lle gustaría a xente, non? É dicir, que lle gustaría a xente, tal, que te chaman todos, non? Que non te vas para casa aí e que non se acorda nadie de ti. Entón, pois, sí, eso sí que me molou, non? Pero non perdiches a fe no periodismo aínda, no periodismo deportivo, non crees que aínda hai esperanza para este sector? Non o sei. É que non o sei. A mí é que agora non me interesa prácticamente nada da información. A mí interesan os partidos, pero sobre todo interesa o deportivo. O sea, eu agora cheguei a unha conclusión, no caso do deportivo, que non se parece en nada ao que era antes, pero cheguei a unha conclusión que eu non podo vivir sin o deportivo. O sea, forma parte da miña vida e non podo vivir. Entón, o que vou facer é tratar de ver os partidos e cabrearme despois pola semana o menos posible. Sabes, os partidos vexos todos, ou no campo ou na casa, pero vexos todos. Non perdí ningún desde hai moitos anos. Pero o demais vou non relativizar todo.
sabes? O sea, vou non relativizar todo, non me vou... Non. E co periodismo pasa igual. Eu agora o que busco é algo que me interese, pero non desde o punto de vista de algo que me interesa, algo diferente. Eu se hai algo diferente, si que o leo, si que o escoito, pero tamén é moi difícil que todos os días tiñas cousas diferentes, non? Digo diferente non como noticias, senón na forma de contalo ou tal, non? Pero o periodismo tal e como vai, non, igual non me interesa tanto como antes, non? Pero non por culpa dos periodistas, Por culpa do cambio tan radical, non, que sufrimos nestes anos, que foi a toda a pastilla. Aí está. Todo isto é un super negocio, pero de deporte xa non hai, entón, pois claro, se é un super negocio, está manexado por outras forzas, non polos periodistas, por outras forzas, bueno, pois hai que entenderlo. Non podes ir contra os tempos, non? Os tempos son así. Sí, pero, por exemplo, agora falabas ti de formas diferentes de contar as cousas, e aunado a eso, do cariño que che demostraron todas as emisoras o día que te prexubilaches, creo que xuntando todo iso temos un pouco tamén a Radio Conta, non? Que é ese proxecto que desenvolvedes, que é unir a todas as emisoras en un solo programa. A Radio Conta é un milagro, pero literalmente é un milagro, o sea, é increíble. O sea, eso solo pode pasar na Coruña e solo pode pasar agora. Igual se me dis dentro de 10 anos non podía pasar, ou igual dentro de o que sea, non sei, pero é un milagro. Para os que non estean moi ao tanto, a Radio Conta é un programa de radio, é un programa de radio que se fai nun teatro habitualmente, e que ten dous obxectivos, tres obxectivos: a solidaridade, que é fundamental, e a homenaxe á radio local. Eso é tal, non? Entón, é un programa de 3 horas que facemos ou que fan compañeiros de todas as emisoras hai xente de todas as emisoras da Coruña, pero hai tamén de gabinetes de comunicación, de xente que están en organismos do Estado, xente da Televisión de Galicia, xente da Voz de Galicia, de todos os medios, digamos, de comunicación, gabinetes de prensa, etcétera, de locais a nivel da Coruña. Estamos uns 40 e pico, pero si hai xente de todas as emisoras da Coruña, non? Entonces, estamos 40 e pico, e eses 40 e pico durante todo o ano preparamos un programa. Ese programa emitímoslo, facémoslo nun teatro e pola radio. Pola radio non, por todas as radios da Coruña. Iso co apoio das emisoras, das direccións das emisoras da Coruña, de todas as direccións. Pois non sería impensable. Pero as direccións das emisoras apóianos. O asunto é que ao principio, porque a idea non é miña, ni se me ocurriría, porque é unha locura. O sea, entón, cando alguén lle foi dicir ao director da Radio Galega, dicir, mira, tiña esta idea, digo, ti estás pirado, ou o director de Onda Cero, pero vamos a ver. E depois dixeronlle que sí. E o da Radio Voz, o director da Radio Voz, e o da Radio Nacional, e o da COPE, e o da... Todos que sí. Entón, estamos facendo un programa que nunca se fixera na historia da radio en España, nunca, creemos que en Europa tampouco, pero nunca se fixera na historia da radio en España un programa conxunto das emisoras dunha localidade. Nunca se fixera. Ni nunca o emitiran as emisoras dunha localidade. Bueno, pois, aquí cumprimos o último 10 anos, o seguinte serán 11, de algo que nunca se fixera. O sea, que nunca se fixera, nunca se fixera. Non hai registros, nin hai nada de algo nin similar. Porque nos preguntamos a Academia da Radio, na primeira edición, non, isto nunca se fixo, nunca se hizo. Academia da Radio Nacional, Radio Española. Entón, isto é un milagro. O sea, isto é a ver, un milagro que depois ese milagro ampliouse, porque o do programa está moi ben, non? O que se ve ali, que está moi ben, que o pasamos
bueno, é unha liberación para todos, está moi ben, non? Pero o proceso de facer o programa, iso é maravilloso. As reunións, as comidas, e tal, iso é increíble. Iso é increíble. Eu creo que aí é onde se ve o verdadeiro compañerismo e a amistad sincera que tedes entre a xente dos diferentes medios, non? Mais alá de traballo na COPE, traballo na SER, traballo non? Pero que tives cousas que diste, pero aquí, pero de verdade, o sea, é increíble. Cada ano alucino máis. Entonces, é unha cousa que non sei como que foi o que se dou todo, que compasinara todo para que isto fose así, pero a min tenme pinta de milagro, non? Non é normal. Non crees que terá algo que ver tamén esa semente que fuches deixando ti por aí? Hombre, non. Xente como Alfonso Hermida, xente sí, como... bueno, pero Alfonso, sí, bueno, que Alfonso ten unha capacidade increíble, sí, é certo. O Adrián, o meu fillo, que ten unha capacidade de organización, tamén, pero eso, vale, que eso que suma, o sea, eso como ti dis, suma, pero é que tives a xente de todas as emisoras como fan equipo de 40, porque mira que un equipo de 3 é difícil de facer, pero un equipo de 40 iso é increíble, o sea, tal, é como se axudan, cando hai unha dificultad, como van todos a solventar o asunto. Oh, Dios mío, é dicir, iso sí que é un orgullo, iso sí que, a ver, eu o de estar nese grupo, eso para min é todo, para min é todo. A min, eu digo sempre a eles, digo que a min regálanme moitos anos de iba a decir, non é exactamente de vida, non? O sea, pero o traballar con xente que é moito máis nova que ti, porque eu levo ya todos, pois igual 15 anos, a maioría, bueno, hai un ou dous que teñen algo menos que a min, pero os outros 15, 20, hai máis, hai xente que lle levo 30 ou 35 anos, non? Traballar con eles e ver o punto de vista deles, como evoluciona o mundo, como cambian as cousas, como tal, e tal, eso é impagable. Eso para min é impagable. Porque tamén podía quedar aquí no sillón e ver como o mundo vai, e cando saia a calle non enterarme de nada, porque o mundo cambiou e eu sigo aquí no sillón. Bueno, pois, iso non pode ser. Entón, traballando con esta xente, mantéñente no mundo real, tes as súas preocupacións do mundo real e tal, iso é impagable, iso é unha maravilla. Para ti é como, bueno, un regalo, non, da vida, unha vez que te xubilas. O regalo máis grande que me fixeron nunca os medios de comunicación, o sea, a profesión, iso é increíble, o sea, máis que un regalo, iso é maravilloso, non? Bueno, entón, pues, bueno, dache ganas de seguir facendo, bueno, supoño que o proxecto que seguirá adiante moitos anos, supoño que será que si é certo que hai que cambiar cousas e que ten que vir xente nova tamén, tense que incorporar xente nova, polo que decía, que cada vez que se incorpora xente nova son formas distintas de ver o mundo, son formas distintas. Eu, por exemplo, noto nas actuacións, cando decimos oye, que entremos este ano para actuar, a mí sempre se me ocurren os mismos, é dicir, dime, entremos a non sei que, pero quen é? Pero non teño nin idea, de que algún non teño nin idea, dime, pero se, efectivamente teñen razón, que nos conoceu non quere decir que non estean moi de actualidade, non? Entón, ese é un regalazo, eso é unha maravilla. O sea, sobre todo por eso, porque te implican e te obligan a estar activo. Claro. Entón, animante a facer cousas, despertante outras ideas, porque a min a conta de eso vou tendo outras ideas de falar con eles, non? Estamos facendo outras cousas, non deso mismo, pero de outras cousas, entón é todo maravilloso, a verdade que sí, que o da Radio Conte é un regalazo, o sea, eso é un regalazo, unha maravilla. Bueno, Moncho, pois que dure moitos anos, moitas gracias. Outro día falaremos de Arsenio, que teño moitas ganas, pero cando pase o tempo e poidamos dixerir esa emoción que nos entra os dous. De falar de Arsenio cando queiras. Bueno, para min é unha debilidade, un amigo. Para min tamén, pero bueno. É un amigo, bueno, que ten máis de Arteixo, tías. Bueno, pois é así.